Bueno, benvidas ás tres. Si vos parece, pois empezamos con unha preguntiña como para as tres, moi sinxela. Sí, funciona. ¿Sí? Funciona, sí? Sí, perfecto. Sí? Ok, vale. Unha preguntiña moi sinxela para as tres, moi brevemente, e tendo en conta as diferentes, os diferentes públicos e audiencias coas que vos traballades, como vedes desde aí, como atopades, como é que están, si percibides todas estas temáticas das que estamos a falar ao longo da mañá, desde a vosa perspectiva. Sara, por exemplo, sempre, si queres empezar. A nivel de antifeminismo, sí, ¿no? Un pouco esta parte. Eu a verdade é que si é certo que vos penso non que facedes máis intervencións en institutos. O ano pasado falaba con Asun antes, si tiven a oportunidade de estar en bastantes institutos, e si é certo que o que vin foi un antifeminismo máis elaborado, eu diría, non comentarios así como máis simplistas, que igual cando comecei a traballar aló polo 2012 máis ou menos eran como máis simples, agora é como que teñen teorías non moi creadas, moi pensadas non a ese nivel. Logo nas familias, bueno, que non sei se falarlle a Judith ou ao público. A todas. Con respecto ás familias, en realidade non. As familias, eu vexo que un dos meus ámbitos principais de traballo que están como moi preocupadas. Están moi preocupadas de como... É certo que nas miñas formacións de programas de traballo emocional con familias, bueno, pois como aquí, veñen maioritariamente nais, tamén nais de fillos que están como moi desconectadas deles e que teñen como moito medo de que eles volvan a caer non? Na parte de ser parte dunha manada ou que cosifiquen a unha muller ou calqueira como destas violencias. Eu diría, nas empresas eu non noto como moita diferencia. De feito, isto é unha das cuestións que penso que nos podemos plantexar, que é como fan formacións de igualdade tendo dúas pantallas ao mesmo tempo, non? Nunha siguen traballando e na outra están aquí cun protocolo de non sei que, non? Entón, para min, eu non fago este tipo de formación, xa sempre o digo, fago formacións presenciais e máis experienciais porque que senón, entón, nas empresas eu vexo como un pouco como non tanto cambio en realidade. Non sei vos. Bueno, eu coincido con Sara en prácticamente todo, seguro que con Inés tamén, pero sí que me parece importante falar de que o antifeminismo xa existía de antes. Sí é verdade que agora está máis legitimado nas aulas, sí é verdade que está máis articulado, que é un pouco a sofisticación do discurso do que nos falaba Sara, pero o antifeminismo sempre existiu e, ademais, vai existir mentres o feminismo siga sendo uns dos movimentos políticos, sociais, filosóficos dos que está empurrando cara ao futuro e a esquerda, como vemos. E entón, creo que tamén hai unha parte de ese antifeminismo que é unha reacción aos avances. E diso creo que tamén hai que falar, porque si eu moitas veces as formacións as comezo ou as acabo, depende do día, falando de que fai moito máis ruido unha árbore caendo que un bosque entero medrando, non? Que non é meu, evidentemente, isto é un proverbio popular. Pero nos gusta. Pero que está moi ben utilizado por min nesta ocasión, verdade que sí? E que fala un pouco diso, non? É verdade que hai reaccións antifeministas, pero tamén é verdade que teñen un pozo teórico, por exemplo, que a miña xeración non tivo. Entón, tamén un pouco respondendo ao que dixo Laura pola mañá, que me parece unha pregunta que eu me fago recurrentemente tamén, cara a onde vamos, de onde vimos, estamos facendo as cousas ben, eu creo que parte da solución pasa e parte da loita contra o antifeminismo está recoñecendo que estamos facendo as cousas ben, algunhas, e outras mellorables. Claro, sempre se pode mellorar. Ti coincides, Inés? Como ves? Cal é a túa diagnose? Coincido bastante, pero sí que é certo que ao longo dos últimos 2 anos fun notando como certo grado extra igual de belixerancia. Evidentemente, isto xa estaba aí, pero o que vos decides, non? Como que está máis articulado, hai detrás máis filosofía e, sobre todo, como que antes teño a sensación de que eran
no? Como comentarios máis puntuais, un par de voces que intervían dun xeito aillado, creando polémica, e agora aqueles obradoiros nos que, bueno, pues foi máis difícil, actuaban como moito máis en grupo. Entón, bueno, de cara á intervención está sendo un pelinchín máis difícil ás veces, a verdade. Entendo. Bueno, pues nada, temos xa un mapa, ¿no? de como vemos nos diferentes ámbitos. Priscila, eu quería preguntarche, no mundo que, bueno, que todo o que estamos a falar ao longo desta xornada, moitas veces falamos de que nos está a levar a unha polarización. Ti tes algunha idea, como consideras que podemos salir dela? É difícil. É unha pregunta moi difícil. Como se fai? Pois non sei. Eu creo que en xeral as lóxicas agora mesmo falamos sempre das redes sociais, pero coas redes sociais tamén van os medios de comunicación, todos estes debates de amigo e inimigo, a favor ou en contra. Eu creo que se ven... non sei como explicar, a ver, que se me entenda ben e se non, porfa, me matizades. Pero ás veces a confrontación, especialmente cando estou falando do meu traballo en aula e cando estamos falando de pedagogía, a confrontación non sempre é a estrategia máis fructífera. Moitas veces a escoita e darlles o espazo para que poidan facer un exercicio de pensamento crítico e moitas veces falar dende o vivencial. Isto aprendín, por certo, moito de Sara, logo que fale ela disto. Dende os sentimentos, dende como nos sentimos, dende como facemos sentir a outras persoas. E cando isto, ademais, é un exercicio que facemos dende pequenos e pequenas e non agardamos xa bachillerato, pois creo que pode dar moitos máis resultados. Creo que hai saída á polarización, pero creo que está todo o contexto feito para que incluso nós mesmas, se non temos moito cuidado, nos acabemos atopando nesas estrategias. Podo dicir que suscribo totalmente, e como falábamos ao comezo da mañá, temos que ir, eu penso, dende a miña opinión, ir ao mundo dos afectos. Non? Comezar a ir aí, o que falábamos tamén na dinámica de pola mañá, porque de feito no feminismo tamén estános como un pouco a pasar isto, non? É como non podemos tratar algúns temas que é preciso que podamos falar, escoitar dende o respeto e dende, non? Dende por que esta persoa está a traer este argumento, non? Interésame saber, non? Que é o que hai detrás. A escoita e a experiencia emocional para min é importantísima e que temos que ir aí, dende aí se construe a polarización. Eu creo que é moi interesante isto que traedes, non? E precisamente partindo de eso, e do que falábamos tamén con Asunción esta mañá da ferida, ti, Sara, por exemplo, como experta nisto, ti que pensas que necesidades está cubrindo a manosfera con estes discursos, nestas masculinidades? Comunidade. Eu penso que validación tamén, non? Validación no sentido de, vale, que non está ben, non? Eles recibiron como a masculinidade está mal, todo o que facedes está mal, eu aquí que teño a validación do que sou. E do que son dende que eu tiña, como falábamos antes, 3 anos, 2 anos, porque a masculinidade é moi ríxida. Como falábamos, non? Eu sempre me lembro de repartir aos nenos e as nenas cando eu traballaba facendo obradoiros de afectivo sexual, como as nenas dáballes premeditadamente o color azul ou un negro ou un marrón e aos nenos o rosa. E iso era como montar en pánico. Era como nese momento onde os nenos podían chorar de frustración, por suposto, igual que no fútbol, non? Que choran frustrados, non? Porque o que eles máis que a premisa dun neno é non parecer unha nena. É algo tan, entón é como, vale, recibimos moitísimas charlas en igualdade, moitas veces, non sei vos, outra charla de igualdade, outro non sei que, non é como, entón era como todo, eles ven como todo crítica, en esta comunidade, é como validación, é como pertenza, comunidade, e tamén como claridade, eu diría como orden, como, tes que ir por aquí.
non? É como, eu non sei como teño que ser home, é que non sei agora, é como, moitas veces che din, é que fago mal, non? Isto tamén está mal, entón aquí hai moita claridade no que significa ser home e nas túas funcións como home e a forma de triunfar e estar no mundo como home. Entón, eu tamén diría como unha necesidade moi humana que temos todas e todos, o tema da estrategia, non a necesidade de orden, claridade, seguridade. E celebración tamén penso, non? Que de algún xeito está aí nestas comunidades, non? Celebración da masculinidade hexemónica. Xa, bueno, fai todo o sentido. A verdade é que, bueno, isto se nos escapa un pouco da temática de hoxe, pero moitas veces tamén falamos de si o feminismo de algún xeito está deixando fora tamén a moitos homes ou como podemos abordar todo iso. Antes, Inés, estabas como asentindo moito cando falábamos das cores. Ti tes algunha experiencia así de intervención en aulas que queiras compartir nese sentido? Claro, este tipo de experiencia é un clásico. Si, rexeitan calquera cousa que ula o máis mínimamente ou deixe o máis mínimo rastro de que me poidan identificar con calquera cualidade feminina. Xa non é só rosa ou azul. Expoñerse de xeito honesto e vulnerable para os rapaces é todo un sacrificio nun espazo público. Por iso creo que hai dificultades tamén aí, non? En conectar con estes perfiles de rapaces que teñen esta coraza, non? Un pouco tan dura, tan ríxida, tan aferrada a eses valores masculinos. E creo que aí, no fondo, están protexendo tamén moitos malestares e vulnerabilidades. E para eles é moi exixente, non? Un espazo de exposición pública no que teña que saírme un pouco de aquí. Entón, sí, non sei, para min unha estrategia interesante é como poñer en riba da mesa os malestares antes de que les os saquen, sequera, non? Para que poidan igual, ás veces, algúns deles sumarse a isto. E aí hai un montón de malestares diferentes. Ti mencionabas moitos deles, eu creo que tamén hai malestares de clase asociados a isto, hai malestares de non entender que rol ocupar na sexualidade, isto vemos moito. Entón, bueno, hai todo un camiño aí por desgranar. Claro, bueno, a verdade é que bueno, tendes traballo, aí tendes moito traballo de primeira man. Vos que traballades eso, pues, con diferentes áreas e diferentes persoas, se tiveres a oportunidade pues, de lanzar unha iniciativa, de poñer en marcha unha iniciativa concreta, pues, por exemplo, nas aulas, ou nas administracións públicas, ou nas empresas, cada unha no seu ámbito onde teñades máis experiencia, que iniciativa sería esa? E tamén que está dificultando que non o poidades facer agora? Porque tamén estamos aquí para construir, non? E para reivindicar e para poñer en común que solucións podemos traer hoxe. Eu xa estou niso. Pois estou, non sei como dicir, porque diría coordinar, pero a realidade non é esa, a realidade é que me alimento, me nutro dun proxecto que se chama Comando Igualdade, que é rapazada dende primeiro da ESO ata segundo bachillerato, que son o mellor que existe no universo, que os escoitas falar e de repente recuperas toda a esperanza en a mocidade no poder transformador e lembraste por que estamos nisto, efectivamente, e é unha das sementes de que, jolín, claro que as feministas temos acadado moito, non? E, entre elas, pois este proxecto que é Rapazada, que fai formación de igual a igual. É dicir, van a outros coles, van a outros institutos ou van ás propias aulas dos seus centros e interveñen, pois, falando e debatendo, igual que estamos hoxe aquí, pois, facendo iso nos espacios. E aparte teñen este rollo de multiplicador, non? Porque entón van ao teu centro e se a ti che parece guai o que dixeron, pois ti podes formar o teu propio comando no instituto, non? E esta é unha iniciativa que empezou, eu creo, non sei, vou dicir, está todo no libro, vale? Están aí as datas. Non reteño números, son así, nin nomes. E unha das cousas que fixo que se replicara, en Galicia hai moitísimos comandos que algúns se chaman comandos e outros teñen outros nomes, pero tamén no resto do Estado español, en Ceuta, en Melilla, en Lisboa, bueno, pues van crecendo, van medrando e son así como iniciativas que ademais non contan con ninguna política pública detrás, que está formado por xente que traballamos voluntariamente, que, bueno, que xa que me preguntas que podemos facer nas institucións, bueno, pois cousas como estes, verdade? Relatorios para que nos poidamos coñecer, para que poidamos compartir boas prácticas, para que poidamos tener referentes, para que collamos forzas, ou seja, para que poidamos chorar as nosas penurias xuntas ao lado do café. Creo que iso é necesario. Creo que é necesario tamén
aparte de encher con recursos as iniciativas que se fan e non contar sempre coa voluntariedade das mulleres que damos o noso tempo e damos os nosos recursos. Pero ademais que se avalíe despois, porque ademais creo que é importante que moitas veces falta esa avaliación e polo tanto todo ese esforzo nos ás veces non sabemos se significou para algo, porque solamente te contratan para que ti vayas 2 horas e logo marches, entón ti non sabes se esas 2 horas conseguiches algo, se non, se hai algún adolescente que logo máis tarde quere falar contigo, se está a vendarlle o teu Instagram ou é chungo, estás como así un pouco en terra de ninguén intentando pois facelo o mellor posible, cando sería moi guai facer as cousas de xeito sistemático, compartido, porque xa hai mulleres investigando na universidade e tamén algúns homes nos que podemos basearnos e ao revés, nós temos moita práctica, moito coñecemento que poderíamos compartir, que poderíamos xerar coñecemento. Entón, bueno, creo que estes espazos e en xeral todos os espazos relacionados coa coordinación e con aprender unhas de outras, incluídas do pasado, porque ás veces non temos que inventar tampouco a pólvora, hai moitas boas prácticas que se levan facendo durante anos, pero que están invisibilizadas, non? Bueno, e o exemplo que trouxo antes na ponencia anterior Elisa coas maruxainas. Bueno, pois aí temos exemplos, non temos que acudir a sufraxistas estadounidenses, que son as tías estupendas, que super guais, sino que as temos aquí, están vivas e podemos acompañar a súa loita. Iso é super importante. Pois recollo isto que dis, se me permite, simplemente para facer unha pequena cuña, porque aí da Deputación a verdade é que sí que están a organizar super ben esta parte, e nos cuadernos que tendes un pequeno QR que podedes escanear e cubrir unha enquisa para recoller precisamente ese feedback e poder implementalo en vindeiras ocasións. Xa está, cuña finalizada, fin de cuña. Vale, eu declárome fan, igual que todas seguramente, do Comando de Igualdade, foi como, bueno, a nivel estatal impresionante. Pechar o Ministerio de Educación sería unha medida, facer un exercicio de reflexión, de innovación, de formación durante un ano de que queremos crear nesta sociedade, como fomentar outro tipo de competencias nos centros educativos, sobre todo, tanto infantil, primaria como en secundaria, que teñan que ver con crear boas persoas e crear boas vidas, non? Moitas veces eu traballo moito con alumnado universitario, das carreiras de educación e de deportes, sobre todo, é como que eu lles pregunto ti por que lexiches primaria. Que o que queres ensinar ríos, serras, cordilleras, números primos? Para mí é un pouco isto, non? Que queremos facer? E así, como vais... Porque si é certo que o profesorado non ten recursos e que non é a súa culpa, non tivemos formación nesta parte como máis o que dicía non a compañeira, non? Que podemos facer? Que non está a funcionar? Laura, sí, Laura, claro, para inspirar. E que é isto? Como podemos facer para conectar e para inspirar? E que non temos recursos, e que ninguén nos ensinou como facer esta parte, non? Falábamolo tamén na dinámica, unha das coordinadoras de Benestar, non sei onde está Patricia, de un instituto aquí en Sada, que dicía, claro, que moitas veces os profes non como vemos como inimigos ao alumnado, non é que, como dicían as outras ponentes, non é que son as tecnolóxicas, o patriarcado. Son os resultados. Entón, como podemos facer para chegar aí? Pois para min, con educación emocional feminista. Para todo quisqui, familias, profes, nos mesmas, non? Empezar a mudar un pouco dende aí, non? Si, eu diría así, como algo así, sinxelo. Sí, estamos coa lista dos Reis Magos agora mesmo, o sea que... Bueno, o ser moi protestonas, porque nós temos un marco legislativo que en teoría fala de coeducación, fala de educación afectivo-sexual, fala de plans de igualdade en todos os centros educativos. E se pedimos, e se cando vamos a matricular a nosa filla ou noso fillo, preguntamos, oye, e o plan de igualdade deste centro? E entón vemos como esa persoa se volve tola abrindo caixóns e dicindo, isto era unha movida, que tal? Pois o mellor así tamén conseguimos que se implementen medidas. Sí, é unha cousa, perdade, porque esquecime de falala, é que non podemos
pensar que en 2 horas de sesión nun instituto que é cero espazo de seguridade para esta persoa, ese instituto que non vai entrar no emocional, mudemos as cousas. E como ti ves a arreglarme esta parte da violencia de xénero, as violencias digitais, guau, porque se ti entras con esta lista, como dicía Priscila, é que é como rexeitamento dende o primeiro momento. Precisamos conectar antes, de que non vale solamente unha sesión. E precisamos grupos pequenos. A miña exixencia é grupos partidos, sempre. É normal que para un insti é moi difícil xestionar iso. Entón, bueno, pois sí, perdoa. Eu quero sumar unha cousa á lista dos Reis Magos. Creo que sería fantástico en este repensar o sistema educativo que ti traías. Necesitamos educadoras sociais e necesitamos psicólogas nos centros educativos. Necesitamos mediadoras e integradoras da diversidade, porque que é moito curro para o profesorado. Estamos dándolle ao profesorado unha responsabilidade social que supera con moito a súa capacidade, o seu tempo e a súa formación. Non a súa vontade, moitas veces, porque bregan con todo. Pero necesitamos máis apoios aí, creo, porque senón están moi soas e moi vendidas ante contextos que cada vez son máis complexos, máis difíciles de xestionar. É normal que unha orientadora non saiba moi ben que facer con un caso de violencia de xénero entre rapazada do seu centro educativo. Entón, aí necesitamos especialistas. Sí, ou sabe, e a resposta é... Quero dicir, pois as fesas cativas, as orientadoras dicen, es que se me contas iso, eu teño que denunciar. E se denuncio, ti estás en unha situación, pois, por exemplo, irregular, estás nunha situación... Eu teño a veces a nenas e nenos en aula que non falan galego nin castelán, que non entenden. E ademais que están acostumados a estar 5 ou 6 horas aí sentados facendo o sitio, ou seja, que non teñen a ninguén que a min non me avisan antes, porque xa están acostumados a que este aí, non, pero non molesta. Sabes? Entón, claro, como vou eu a ensinar algo relacionado con igualdade de xénero coa humanización das mulleres si estamos en contextos onde a deshumanización é a norma? Entón, claro, o problema do que, a ver, o gran desafío é que vimos a mudalo todo. Entón, claro, pois evidentemente, pois imos ter muros, pero aquí estamos construindo e construindo outra vez. Que ben, no, a verdade é que sí que é unha carreira de fondo, non? Bueno, a verdade é que nos levamos un poquinho esta conversa un pouco máis xenérica, non? Ao que nos atopamos, que, bueno, é moi importante coñecer de primeira man o que sucede na rúa e que é mellor que vos para isto. De todos modos, Inés, coa vosa empresa Venteira, elaboraxedes unhas guías para combater a violencia machista, Sí, quero contar un pouco, claro. Conta ti, por favor. O primeiro de todo, creo que compre aquí un agradecemento grande á área de igualdade da Deputación, que é quen deseña, en realidade, o proxecto. Nos executamos e desenvolvemos, pero se non hai detrás perspectiva política e técnicas implicadas que teñan un pé no que está sucedendo e nas preocupacións como acuciantes e eso, un pouco apegadas ao que está pasando na realidade, proxectos como este non se materializan. Entón, eso, como quería dende aquí, pues ese parabéns gigantesco, non só a área de igualdade da Diputación, sino tamén, bueno, pues outros concellos, institucións, etcétera, que están tentando sacar este tipo de políticas públicas adiante. Vos conto un pouquiño, porque a verdade é que é un proxecto amplio, Priscila está tamén como colaboradora en algunha das patiñas, se compón, non sei se me podes así como pasar así, porque así o vemos, exacto. Bueno, a anterior que pasou así rápido, uau, que rápido va todo. Vale, esta de aquí son 3 guías educativas con unha brevísima introdución teórica de 4 pinceladiñas cada unha e o resto actividades pensadas para desenvolver en aulas ou en outros espazos educativos e con pequenas adaptacións, pois eso, por si o teu contexto non é exactamente o de aula, tes menos tempo. Están enfocadas en 3 temáticas diferentes, como vedes, pues manosfera e referentes masculinos en liña, modelos de feminidade digital. Elisa Mingo como renegaba un pouco deste concepto, pero é certo que hai cousas interesantes en que está pasando, que estética e que modelo de muller lle estamos vendendo lle están vendendo moitas veces os produtos digitais ás rapazas máis novas, e por último enfocado un pouco esa última en violencias digitais, que xa nos puxo os pelos ben de punta Elisa, e nos recollemos moitas destas que traía achegadas un pouco ás adolescencias.
Por último, estas dúas serían para adultas, están enfocadas en discursos digitais de xénero, tanto en feminidades como masculinidades, e tamén ciberviolencias un pouco con unha perspectiva un pouco máis adulta, pero tamén con exercicios prácticos para realizar. E seguimos, porque este proxecto non acaba, é unha chulada. Tamén se nos solicitou desenvolver stickers que puideran difundirse a través de redes sociais, telos no teu WhatsApp para enviar así como por grupos e afastarnos un pouco desos stickers que ao final teñen contidos moitas veces violentos, sexualizados, etc. Pois traer tamén como alternativas un pouco divertidas por este lado. E xa casi por último, non último, unha mini infografía en violencias digitais que recolle só algunhas das que recollen as guías. Podemos seguir e vos conto xa a penúltima, que é o de deseño e desenvolvemento de obradoiros educativos. É certo que son unha pinceladita, pero para comezar a abordar esta idea de culturas digitais e que discursos nos traen tanto sobre a feminidade como a masculinidade. E xa para superrematar, está todavía por desenvolver, pero temos tamén o encargo de desenvolver un xogo interactivo, un pequeno xogo en liña que afonde un pouco en todas estas subculturas digitais para entendelas un pouco e comezar a desenvolver sentido crítico en torno aos discursos que propoñen. Non tanto demonizar, sino simplemente ver a que lugares nos poden levar igual estos pequeños agujeros, estas madrigueras de Alicia que son estas subculturas. E todos estes materiais están dispoñíveis, ou, o xogo estará dispoñível na web de tefronte.gal, por si queredes descargalos e utilizalos, e se seguirán complementando moitos máis. Pois, ata aquí o conversatorio, moitísimas grazas. Quero abrir, se alguén se quere sumar a este tipo de reflexión, se alguén ten algunha pregunta, algunha observación. Pois como ahora sois Laura, ao mellor ti queres comentar algo, todo ben? Vale, estupendo. Pois nada, compañeras, moitísimas grazas. Como xestiono o tempo, pois xa, mira, esta vez ninguén se me estende, así que nada, grazas por estar aquí, foi maravilloso escoitarvos, seguimos.